O Chúo presentou esta mañá os seus menús de Nadal. Pois este ano decidimos cambiar un pouco os menús en relación a outros anos e poñemos o 24 pola noite, o día de noite boa, poñemos unha crema de cabaza con un salteado de langostinos e améndoas tostadas e despois temos un peixe espada con un guiso de arroz e navallas. E despois de postre as típicas sobremesas do Nadal, de turróns e demais. O día propio de Nadal temos un quiche de espinacas con xamón e queixo e despois temos as carrilleiras de tenreira con un puré de pataca natural e despois de postre un brownie de babarroa con laranxa. Para o día de Noitevella, o día 31, teremos unha crema de guisantes con ameixas e tostada e despois unha robaliza donostiarra con un pataca ao vapor e con unha ensalada de bromos tiernos. E os postres, as típicas uvas da sorte e máis as sobremesas de Nadal. E despois, o día de Ano Novo, teremos unha menestra imperial con xamón e ovo e despois un solombo de cerdo ao forno con variado de setas e unhas patacas asadas con pel. E de postre temos o mousse de maracuyá con crumble de figos. Este ano, cunha gran novidade, a colaboración dos alumnos do Centro Integrado de Formación Profesional de Vilamarín, dos graos de cociña e do de repostería e panadería que elaboraron os postres. Conseguimos poder facer esta colaboración que eles confeccionaban o postre que estamos falando, tanto o día de Nadal como o día de Ano Novo. Estes menús son importantes para os pacientes porque varían do habitual e axudan en certo modo a que haxa espírito festivo aínda que non se poida estar na casa celebrando con quen máis desexan. En cada turno contamos con un responsable de cociña, 4 cociñeiros e despois contamos con 28, 29 pinches, que son as que se encargan de emplatar, lavar, repartir, recoller a comida que vai os menaxe todo que vai aos pacientes e que despois hai no que lavar, por suposto.